somos un grupo parlamentar propio. Como non se chegou a tempo de inscribilo como unha coalición instrumental, e pasados e plazos só se podía inscribir como a coalición de partidos, colleron ese pretexto para negarnos o grupo parlamentario de Marea, verdad? Somos parvos ou queremos evitar que eso poda ocurrir outra vez? Bueno, pues de política vamos a hablar porque, como saben, el tic-tac electoral va avanzando y si nada cambia de aquí hasta el próximo martes por la noche, lo más probable, lo prácticamente seguro es que vuelva a haber elecciones el próximo 26 de junio. Así que muchas cosas de las que hablar esta noche con Pablo Arangüena, muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? Miguel Tellado, muy buenas noches. Buenas noches. Rubén Pérez, muy buena noite. Xoan Bascuas, muy buena noite. Buena noite. Alexandra Fernández, muy buena noite. Boa noite. Deputada, como sabemos, de En Marea, portavoz de esta coalición, vai haber eleccións? Bueno, de momento, eu ata o último minuto creo que están abertas portas, pero bueno, de momento está bastante enquistado o tema e non ten pinta de que saia nada fructífero na próxima semana. Que prefires? Que haxa eleccións ou que se chegue a un acordo? Eu creo que a vontade de todos dende o minuto 1 foi de chegar a un acordo. Nos, a primeira vez que fomos ás vistas co xefe de Estado, transmitimos a nosa vontade de traballar porque houvese un goberno baseado nunhas políticas progresistas que fosen unhas políticas que cambiasen o modelo do Partido Popular. Nese sentido estivemos traballando ata o último minuto porque eso sucedese. Ben, o Partido Socialista meteuse a xogar tamén nun xogo da dereita, xogar con Ciudadanos, cunhas medidas programáticas que son unhas medidas programáticas que podería compartir o Partido Popular. E creo que quedou refén dese acordo ao que chegou con Ciudadanos e agora non é capaz de virar a súa estrategia cara ao que levamos pedindo no minuto 1, que é un acordo progresista onde podamos traballar todos polas medidas que está demandando a cidadanía. A ti te escoitábamos ao principio de todo este proceso, pues disposta a que ese acordo co Partido Socialista chegara. Houbo realmente algunha posibilidad de que ese acordo se concretara? Ou dende o minuto 1 aquelo xa non marchaba? Bueno, nos puxemos toda a vontade para que eso sucedese. Dende o minuto 1 estivemos elaborando medidas, programa, levamos unha memoria económica sobre a que debater. Nesa primeira xuntanza tamén que tivemos a 4, chegamos cos deberes feitos e a resposta que tivemos foron baleiro principalmente e creo que un pouco falta de respeto cando no mesmo tempo se estaba negociando en paralelo con Ciudadanos. Non había memoria económica nas medidas que nos planteou o Partido Socialista e, polo tanto, era difícil seguir avanzando porque non podíamos avanzar sobre o concreto. Nese sentido, creo que nós sí que demostramos a nosa vontade por chegar a acordos e creo que o Partido Socialista non tomou en demasiado en serio esa alternativa. Bueno, falas das ausencias do Partido Socialista, pero hai quen tamén detectou ausencias nas cousas que se plantexaban dende Podemos, as Mareas, esa gran coalición na que finalmente estades todos xuntos como consecuencia de que non pudestes ter grupo parlamentario propio. Empecemos pola primeira cuestión, ese famoso programa inicial que Podemos lle plantexa o Partido Socialista, no que apenas aparece Galicia. Que pasou aí, Alexandra Fernández? Por que non estaba Galicia? Por que non fostes quen de meter cousas concretas relacionadas con este país? Porque tiñemos dous programas diferentes, dous marcos de debate para o Partido Socialista diferenciados. Un que era o marco xeral compartido con Podemos e con En Comú Podem, no que se trataban as cuestións xerais a nivel de Estado. E logo tiñamos outro documento como En Marea, no que tratábamos as cuestións concretas para Galicia. Nos lle trasladamos ao Partido Socialista que non tiña sentido falar do programa concreto de En Marea se non falábamos previamente dun contexto xeral, porque necesitábamos tamén ter a seguridade de que iba a haber cartos para executalo, e iso só podíamos ter esa seguridade se falábamos de política fiscal dentro do marco xeral, se falábamos que íbamos a facer co déficit que nos planteaba Europa. Necesitábamos avanzar nese marco xeral para logo abrir unha negociación como En Marea directamente coas cuestións programáticas. Pero, Alexandra, as cuestións de Galicia non son cuestións estatais? Sí, estableces como dous marcos diferentes.
dá a sensación de que establecedes dous niveis, digamos. Nos entendemos precisamente que a mí me extraña que haxe un documento para as cuestións estatais e outro documento para as cuestións autonómicas. Vos non considerais que están ao mesmo nivel, que as cousas que lle competen a Galicia teñen que estar no debate das cuestións estatais? Porque había cousas, por exemplo, de Cataluña que sí que estaban nese documento. Nos entendíamos que as dúas cuestións son indisociables, que non pode haber cambio político se non falamos do artigo 135 e non pode haber cambio político se non falamos dos nosos recursos e nos nosos sectores productivos. Para nós, as dúas cuestións son imprescindibles. O que tratamos de facer é levar unha calendarización desa negociación onde falásemos nun primeira instancia dun marco xeral para a partir deso, porque tamén con esa memoria económica enriba da mesa empezar a profundizar nos seguintes acordos a nivel de Galicia. Pero para nós as dúas cuestións eran imprescindibles e absolutamente indisociables. Si se volve a repetir o escenario despois das eleccións de xuño, no caso de que as haxa, plantearedes as cousas de outro xeito? Bueno, haberá que ver tamén cal é a aritmética que queda, cal vai ser o resultado. Creo que avanzar demasiado. Dende logo, eu creo que nós vamos a seguir traballando porque exista esa posibilidade dun goberno de esquerdas que é para que tamén nos presentamos para cambiar as políticas do Partido Popular e seguiremos traballando por eso. Pero que erros cometeu En Marea na súa relación con Podemos nestes meses? Bueno, creo que moitas das cuestións que se poden chamar erros son cuestións que nos viñeron dadas, non? Como foi a cuestión de non ter ese grupo parlamentario propio, foi unha decisión adoptada pola mesa cun acordo, hai que recalcalo, un acordo do Partido Popular, Partido Socialista e Ciudadanos para negarnos ter ese grupo parlamentario propio. Tedes claro finalmente que Podemos non sabía dende o principio que isto non iba a ser? A min quedoume absolutamente claro cando, tras falar con Partido Popular e Partido Socialista, nin sequera se puñan de acordo para decirnos por que non podíamos ter grupo parlamentario. Non era unha cuestión de regulamento, sino de interpretación e de vontade política de que se visen as diferentes forzas políticas representadas no Parlamento. Como calificarías a relación de En Marea con Podemos? Ou mesmo, casi vou personalizar, Alexandra, a túa relación con Podemos, de lealdade, de coincidencia no proxecto político, de oportunismo político como consecuencia da situación? Que relación tedes? Como a calificas? Eu creo que hai moitas cousas que compartimos, que temos dentro do programa de En Marea, vese perfectamente, temos moitos puntos de coincidencia, e logo, como En Marea, como suxeito político propio, tamén ten o seu propio espacio político, o seu propio programa, as súas propias dinámicas... Pero dime entón unha diferencia, algo que non compartades con Podemos. Bueno, nos levamos moitas cousas a maiores, respecto, por exemplo... Non digo a maiores, digo, hai alguna contradicción na estrategia política que se plantexa dende Podemos un partido centralista, imos deixalo aí. Polo de pronto, conseguimos chegar a acordos no marco xeral, conseguimos chegar a acordos no que te refires, por exemplo, que ti chamas centralismo. Eu creo que Podemos está abrindo a todo o que é a plurinacionalidade, que era un discurso que ás veces na esquerda non se defendía. Eu creo que se están dando pasos para a comprensión das diferentes realidades e eu vexo positivo que sexamos capaces de camiñar xuntos nese sentido. Estades máis cómodos con Pablo Iglesias que con Íñigo Errejón? Eu comparto con ambos dous traballo e traballamos ben. Bueno, temos moitas cousas aínda que falar con Alexandra Fernández, tamén o que vai acontecer aquí no país, no caso de que se repitan estas eleccións. Si non foi posible ter grupo parlamentar propio, supoño, Alexandra, falaremos devagar deste asunto, pero supoño que cambiare desa fórmula. Bueno, eu creo que efectivamente fomos intelixentes cando se nos planteou esa barreira por parte da Mesa do Congreso buscando unha alternativa que nos permitise ter visibilidade traballando ao mesmo tempo cos nosos aliados. Fomos intelixentes e temos que selo agora tamén. Si sabemos que se nos van a por barreiras, temos que buscar unha fórmula que garanta ese grupo parlamentario. Pero intelixentes, fomos intelixentes, pero foi unha inteligencia que finalmente non foi posible ter o grupo parlamentar propio. Consideras que a estrategia foi intelixente porque non se conseguiu o que lle prometestes aos galegos, que era ter grupo parlamentario propio? Que hai de intelixente, digamos, nese proceso? Nos presentamos con esa vontade de ter grupo parlamentario propio e, repito, foi a mesa a que non permitiu, facendo unha interpretación de parte, non ter ese grupo parlamentario propio. Pero esta cuestión que nos pasa a nos agora con En Marea é unha cuestión que vimos vendo ao longo de diferentes legislaturas, como se interpretou o regulamento para algunhas organizacións dunha forma e para outras houbo manga ancha, non? Entonces, ao final é unha cuestión de vontade política.
Pero ben, si sabemos que hai unha barreira, que hai unha serie de partidos políticos que van a estar aliados para que non permitir ter grupo, ante esa realidade, pois nós o que digo é que temos que avanzar, ter un debate en profundidade e utilizar outras formas, porque ao final isto non quere decir que vaya a cambiar nada do que é En Marea, sino que estamos falando dunha cuestión legal e ser intelixentes tamén a hora de como inscribir este espacio político que é unha nova forma de facer política, quero dicir, ni sequera o espacio coalición ou de partido representa en sí o que estamos facendo, que é unha nova forma de facer política e moitas veces vemos que a parte legal non é capaz de representar unha realidade nova. Bueno, como decía, enseguida imos coñecer máis asuntos. Uxía Rodríguez está preparada xa para contarnos un pouco a historia curta de momento de En Marea, un suxeito político que apareceu hai pouco nas nosas vidas, pero vou buscar unha primeira intervención da mesa e vou empezar por Xoán Bascuas. Hola, boa noite. Pois, ao abrir unha das preguntas que fixo Fernanda, a min é unha cuestión de carácter metodolóxico, non? Que sería, si se repiten as eleccións e hai as opcións de chegar a un acordo ou negociar un acordo co Partido Socialista Obrero Español, as propostas de En Marea irían no documento que presenta o grupo parlamentario de Podemos e Confluencias ou iría unha vez máis en anexo, que foi, creo que, o que se refería ela na pregunta que originalmente facía. Logo, por que quedachedes no grupo parlamentario e non actuachedes como actuou Compromís, que creo que sería algo que se correspondería máis para a natureza política que pretende defender En Marea, non unha organización que se entende que defende a personalidade propia do noso país, non? Logo, tamén, ao respecto da interpretación do grupo parlamentario por parte da mesa, unha interpretación de parte, hai unha forma de evitalo, porque nos momentos, xa no mes de xullo, Pablo Iglesias mesmo advertía desta cuestión, no mes de agosto Carolina Vescansa tamén fixera unha advertencia neste sentido, e digo eu, se aínda hai tempo material para constituir unha forza política propia, non sería lóxico que nas vindeiras eleccións se resolvera eso para evitar que se repita o mesmo acontecemento? Ben, sobre a cuestión do documento de En Marea, eu quero recalcar que non foi presentado como un anexo. Nos lle transmitimos ao Partido Socialista que queríamos manter unha interlocución con eles e trasladarles cales iban a ser as nosas propostas, pero que tiñamos que avanzar noutro senso. Quero dicir, nos non o entendemos como algo subalterno ao marco xeral, sino que entendíamos que eran dúas estrategias en paralelo e que eran, como digo, complementarias e indisociables. Ao respecto do Claro, tema... pero por que, eu de verdade que se xa un pouco pesado con este asunto, porque foi importante na consideración que se tivo do que estaba acontecendo ali. Por que se coñece unha parte dese documento, nada máis? Son estrategias en paralelo, pero o que trascende en primeiro término é unha desas partes solo. Non hai esa sensación dende aquí. Hai unha sensación de que hai este o documento e despois o resto son os flecos. Como digo, nos entendíamos que había como unha calendarización onde en primeira instancia tiñamos que establecer un marco xeral para empezar logo a falar das medidas concretas. Se non falamos do artigo 135 previamente, despois non vai haber recursos realmente para poder executar outro tipo de medidas. Entonces, como é lóxico, primeiro se fala dun marco xeral en nos que podemos Claro, pero a consulta en Cataluña non ten moito que ver co 135, si estaba. Os cataláns tamén tiñan as súas medidas e tamén iban a poñelas en riba da mesa cando fose avanzando a negociación. Bueno, a ver, pero antes a Bascuas, outras dúas preguntas. Por que non fixestes como Compromís marchastes de Podemos? Bueno, Compromís agora mesmo, cando vemos a actividade da Cámara, pois non ten a capacidade de chegar moitas veces onde chegamos nós, porque ao estar inserido dentro do grupo mixto, pois ten que compartir o seu tempo, ten que compartir os turnos de palabra con todo o grupo mixto, mentras que nós temos, por exemplo, representación en todas as comisións do Congreso. E isto non é menor, quizás non teña tanta visibilidade de cara á cuestión mediática, pero aí é onde se fai boa parte do traballo e gracias a eso, pois, En Marea está levando moitísimas cuestións ao Congreso en todas as comisións porque temos representación en cada unha das comisións, mentras que Compromís ten que compartir unha representación, un representante en cada comisión con todo o resto do grupo mixto. Eso é un exemplo do que suporía inserirnos dentro do grupo mixto. Nos entendimos que a mellor forma para manter esa autonomía
e seguir mantendo tamén, por outra parte, a visibilidade e a capacidade de acción política, porque ao final entendemos isto non só como unha cuestión de partido, sino como ferramenta política, que isto sexa algo útil. Entón, buscamos a fórmula que permitise que pudésemos facer máis traballo. Vai mudar, bueno, esa era un pouco a mesma pregunta que faceu antes, non vai ser, supoño, o sea, concretamente, se hai eleccións de novo, en Marea vai ser diferente, a natureza xurídica de Marea vai ser diferente? Eu creo que temos que dar ese debate. Eu creo que se sabemos cal vai ser o resultado por parte do Partido Popular, Partido Socialista e Ciudadanos de bloqueo, temos que camiñar cara a unha fórmula, por exemplo, de partido, que é unha fórmula que ademais xa se utilizou en moitas mareas municipalistas, precisamente polo que falaba antes, porque estas novas formas de facer política moitas veces non sabemos que fórmula empregar porque non se adapta á realidade innovadora deste tipo de candidaturas. Pero esa fórmula foi utilizada nas mareas e serviu para integrar as diferentes sensibilidades políticas nun mesmo espacio. E, ademais, eu creo que temos que camiñar nese sentido porque permite tamén que a cidadanía non organizada en ningún partido político tamén poida participar en pé de igualdade que as organizacións políticas. Eu creo que temos que camiñar na construción deste novo suxeito político creando un novo espacio onde realmente todos participemos en pé de igualdade. Pablo Arangüena? Sí. Eu, dende unha premisa, a premisa é basicamente que unha das funcións da política, das cousas máis importantes que hai na política, é priorizar e diagnosticar adecuadamente cales son os problemas que hai en cada momento. Unha das primeiras cousas, a primeira cousa, de feito, que eu lle escoitei despois das eleccións, creo que foi falar a Alexandra, foi o tema da autodeterminación. A miña pregunta é clara. Crees que a autodeterminación é un dos problemas neste momento que ten Galicia ou debe ter Galicia como prioritarios? Vai formar parte a autodeterminación, a cuestión da autodeterminación da axenda política de Marea cando en Galicia hai problemas sociais, económicos, medioambientais moi graves de todo tipo? Esa é a primeira pregunta. E a segunda, moi rápida, houve un acordo que incluía 200 medidas aproximadamente, o acordo que puxeron en riba da mesa PSOE e Ciudadanos. Ese acordo, moita xente non o leu, a verdade. Eu tomei a molestia de lelo, non en tanto detenimento como me gustaría, pero sí que o lín. E dá-me a impresión de que é un acordo máis ou menos socialdemócrata, ou casi diría máis que máis ou menos nítidamente socialdemócrata, que se pode identificar como socialdemócrata. Cal era o problema con ese acordo e, sobre todo, se vamos a unhas novas eleccións e se produce un pacto, por exemplo, entre un PP que podería máis ou menos ter o mesmo resultado e Ciudadanos que poderían máis ou menos ter o mesmo resultado, que incluso poderían ser reforzados. Se eles forman goberno, ides ter a sensación de que tedes algún tipo de responsabilidade nesa situación ou a responsabilidade será dos outros que puxeron en riba da mesa o acordo? Bueno, nos o que planteamos co tema do autogoberno, que non falei en ningún momento da autodeterminación, falamos da maior autogoberno, é que para nós falar de benestar, do que ti falabas antes, e falar de máis autogoberno son dúas caras da mesma moeda. As dúas cousas van absolutamente ligadas. Ainda outro día falábamos do tema do financiamento autonómico. Se nós non podemos tomar decisións sobre os nosos recursos en todas as instancias, recursos humanos, naturais, económicos, se non podemos tomar decisións sobre esas cuestións, temos moito máis difícil dar solucións á cidadanía galega. Por eso, para nós, as dúas cousas van entrelazadas. Creo que é malo simplificar as cousas que son prioritarias das cousas que son secundarias, porque, ao final, como vemos, moitas das cuestións están entrelazadas e hai que poñelas tamén enriba da mesa. E creo que tamén, ademais, a máis autogoberno significa achegar as institucións á cidadanía. Precisamente, moitas veces, os concellos, o goberno da Xunta, é quen debería estar dando servicios onde non chega o goberno central. E precisamente reforzar esas institucións é reforzar as institucións máis cercanas á cidadanía. Sobre o tema do acordo con Ciudadanos, eu creo que o gran problema do acordo do Partido Socialista con Ciudadanos é que é un brindis ao sol. Non ten ningún tipo de concreción.
cando chegamos ás negociacións tamén pedimos a memoria económica e non había. Non hai porque é todo, efectivamente, un brindis ao sol onde se fala logo de medidas que tampouco sabemos cales son a consecuencia deso. A derogación da reforma laboral logo é unha reforma. A derogación da LOMCE tamén acaba sendo unha reforma. Non hai ningún tipo de compromiso nese documento. Eu creo que está ben como panfleto electoral, pero que cando te tes que pôr a realmente chegar a un acordo para un goberno é moi complicado en base a medidas que son castelos no aire. Bueno, voy a escuchar enseguida a Miguel Tellado y por supuesto a Rubén Pérez, pero vamos a conocer con un poco más de detalle cuál ha sido la peripecia política de En Marea desde que apareció. Como decía, una nueva configuración política, una nueva forma de entender las relaciones políticas de sujetos diferentes, así que Uxía nos va a hacer de guía en este recorrido. Un rápido repaso por estos 4 meses de encuentros y desencuentros, porque como ya decíamos en la mesa, si nada cambia y no parece que vaya a pasar, estamos ya casi a las puertas de unas nuevas elecciones y esto vuelve a poner a En Marea en una situación un tanto complicada, con la discusión de cómo presentarse a las autonómicas de este año en Galicia. No lo olviden, ya sobre la mesa ahora se cuela en el debate cómo repetir para las generales de ese 26 de junio. Podemos, Esquerda Unida y Anova tienen que volver a ponerse de acuerdo y el problema está ahora en la fórmula. Los terceros apuestan por una distinta, lo que denominan como un partido instrumental que les permitiría presentarse ante el Congreso como una formación aparentemente independiente con más opciones de lograr grupo propio si los números vuelven a salir. Como non se chegou a tempo de inscribilo como unha coalición instrumental, pasados o plazo só se podía escribir como a coalición de partidos, colleron ese pretexto para negarnos o grupo parlamentario da Marea, verdad? Somos parvos ou queremos evitar que eso poda ocurrir outra vez? Pero esto no convence a sus socios, que se inclinan más por quedarse como están. En lo que sí coinciden los tres es en repetir las listas del 20D, aunque aquí aparece en juego la cuarta pata. Las mareas locales no quieren que se repita el liderazgo de la coalición tripartita. Esta vez quieren asumir el mando. Vuelta a empezar después de tan solo 4 meses que no han sido fáciles para En Marea en el Congreso, y es que todavía recordamos esas imágenes con los diputados gallegos corriendo por los pasillos de la Cámara Baja, esas negociaciones in extremis que terminaron con la primera promesa rota. En Marea se quedó sin grupo propio y sus 6 diputados se integraron en el de Podemos, definido como plurinacional. Hablamos de aquel 19 de enero. No vamos a dejar que nos marquen el camino y que era hora de que nosotros decidiésemos qué es lo que queríamos ser. Esta era la mejor opción que iba a representar la pluralidad. Pero desde entonces, lo cierto es que hemos ido viendo desde aquí diferentes situaciones vividas en Madrid que han dado mucho que hablar. Después de quedarse sin ese grupo propio, llegó el documento de la discordia, ese del que ya hemos hablado en la mesa. En esas 98 páginas que Podemos presentó al PSOE para formar gobierno, no aparecía ninguna de las exigencias que la confluencia gallega había puesto sobre la mesa. De hecho, Galicia ni siquiera aparecía nombrada una sola vez en ese documento. 0 frente a las 13 menciones a Cataluña. Así lo explicaba por entonces el propio Xosé Manuel Beiras. En Marea fixo un informe, ese informe teñeno en Podemos. Outra cousa é que se en Marea non hai axilidade suficiente na conexión do que en Marea Galiza co funcionamento do Grupo Parlamentario en Madrid, pois pode haber este tipo de desfases que den lugar a que entonces diga, en onde estaba en Marea? Bueno, pues está donde está. Vamos a hablar también de gestos, porque de gestos va la cosa. Vamos a retroceder hasta el debate de investidura. Recuerden, salía Pablo Iglesias corriendo literalmente a abrazar y besar a Xavier Domènech, el portavoz de En Comú Podem. Imagen que contrastó con otra. Bajaba la portavoz de En Marea, Alexandra Fernández, de la tribuna. En este caso no hubo saludo del líder de Podemos. Y como estamos hablando de gestos, los hay que llegan desde fuera de En Marea, como ese de Pablo Iglesias, pero también nos quedamos con otros que salen desde dentro de la coalición y que, aunque no dejan de ser lo que son gestos, también son otra muestra de las diferentes sensibilidades que conviven aquí.
Yo le agradezco mucho esa petición al señor Vence, pero si me permitís, desde luego yo no soy militante de ANOVA y desde luego atendemos con interés todas las críticas, sobre todo con una única misión, que es mejorar. ¿Puedo contestar solo un momentito? Sí, por lo que me toca directamente. Vale. Y seguimos porque el colmo de los colmos se vivió también en ese escenario en el Congreso hace tan solo 15 días. En Marea se convirtió en la única formación que no intervino en el Congreso en ese debate sobre la crisis de refugiados. A la tribuna subió primero Pablo Iglesias y después otra vez Xavi Domènech. Llegaba el turno de En Marea, pero Alexandra Fernández se tuvo que quedar sin intervención, algo que se justificó como un error humano. Y terminamos en el día de hoy porque hay que recordar que entre este jueves y mañana viernes En Marea consultará sus bases para comprobar si apoyan un gobierno de PSOE y Ciudadanos o uno de los socialistas con el resto de la izquierda. Una consulta que llega con las negociaciones rotas y los plazos casi agotados. Con ella se reivindica también la autonomía de la coalición, aunque lo que es cierto también es que Podemos ya hizo su consulta, muy similar el fin de semana pasado. Na consulta de hoy falaremos desto tamén, pero, Alexandra, eu xa sei que vas decir os xornalistas o deso peor, mira que vos fixades destes xestos, con Yolanda non teño ningún problema, con Pablo Iglesias tampouco, pero, claro, cando, a ver, en política os xestos son importantes, supongo que neso concordamos, bueno, cando hai un grupo novo que considera que ten unha relación concreta con este país e empezan a pasar unha serie de cousas, lóxicamente os xornalistas fixámonos neso. Non fallo polo menos a política de xestos con Podemos estes meses? Bueno, eu creo que, visto o vídeo, parecería que isto é unha catástrofe, pero, claro, logo te pos a coñecer un pouco a realidade e non lle quitas importancia, non? Pablo Iglesias é moi amigo de Xavi Domènech dende hai moito tempo, a cuestión da rolda de prensa era que unha interpelación concreta, o sea, non hai ningún tipo de problema. Pero, por exemplo, que se fai máis o a política de erro do xestos. grupo cando se esquecen de advertir que Alexandra Fernández vai a intervir para falar dos refuxiados. Despois decides que a culpa é de Pachi López porque non ten cintura para aceptalo, pero o erro parte do grupo parlamentar que non comunica a mesa que ese tempo vai estar repartido en tres. Esquécense de Alexandra Fernández. Bueno, pero nos tiñamos xa falado que a intervención dos tres, de feito, podedes ver o vídeo, Pablo Iglesias intervén 3 minutos menos pensando que, o sea, non era unha cuestión... Pero ti interviñeches ese día? Xa, bueno, pero quero dicir, coñecendo... Interviches ou non? Non, houve un problema, efectivamente, de coordinación ao transmitir os nomes, pero quero dicir, eu non interpreto que houvese ninguna mala vontade cando estábamos todos, era un acordo intervir os tres e, de feito, como digo, Pablo Iglesias interviu 3 minutos menos pensando que logo intervía eu, o sea, houve un erro na comunicación, efectivamente, hai cousas que mellorar, eso é evidente, e é complexo a situación, porque somos, efectivamente, unha confluencia, xa de por sí, o sea, un grupo onde hai diferentes actores que ao mesmo tempo están nun grupo confederal e queras que non, pois hai moito que conectar e eu digo que isto é como unha matriosca moi grande e que todas as pezas se sintan cómodas, pois leva un tempo de asentar as cousas e eu vexo con naturalidade e creo que hai que traballar para mellorar toda esta serie de cuestións. Miguel Tellado. Sí, eu, a verdade é que creo que dende que apareceu Podemos traballamos cunha neolingua, non? E que se fala con termos que moitas veces ao final reflexan o contrario do que se quere dicir, non? Moitas veces falamos de confluencias e, bueno, pero non se conflúe, e aquí o que hai son diversencias, non? Indo ao tema do grupo parlamentario propio, eu creo que a estrategia inicial funcionou, evidentemente, non? A coalición se chama En Marea Podemos. E se chama En Marea Podemos, era o nome imposto polo señor, eu creo que sí, En Marea Podemos. A Xunta Electoral non pensou mesmo. En Marea Podemos. E, polo tanto, unha vez que se impón ese nome, como ben dixo Carolina Vescansa, non pode haber grupo propio. Polo tanto, o que houve durante toda unha campaña é unha estrategia de, no fondo, facer unha opo estilo Bloque Nacionalista Galego, ir ao polo seu electorado e convertirse nunha marca blanca de Podemos cun tinte, bueno, pois pseudo-nacionalista e ocupar ese espacio electoral, non? A estrategia funcionou, dende logo. O Bloque Nacionalista Galego foi barrido do Congreso dos Deputados por En Marea Podemos, é verdade, non? Polo tanto, e que hoxe En Marea Podemos que é? Podemos. Porque, dende logo, que vemos no protagonismo mediático é que Podemos, bueno, pois non é o mesmo protagonismo que ten en Común Podem,
como ten en Marea no Congreso dos Deputados ou no trato, non? E estes días coñecíamos a noticia da presencia ou non na Deputación Permanente, non? De Marea. Na mesa, Polo sí. tanto, na mesa da Deputación Permanente. Polo tanto, que ocurre? Claro, aquí hai que dar un paso, que é o que di o señor Beiras, non? Queremos ser un partido ou non queremos ser un partido? O problema é que nesa neolingua, non? A realidade é que é en Marea? En Marea, en realidade, é un pacto de cúpulas de partidos, é un pacto dunha cúpula que é a Nova, un pacto dunha cúpula que é Podemos, e un pacto dunha cúpula que é Izquierda Unida, non? Eu se viñera aquí a decir, bueno, a partir de agora me chamo Manolo García, e cambio de nome. Bueno, non parece moi creíble. E canto, pero e teño un grupo. E canto e teño un grupo. Non sería moi creíble, pero no fondo, se miramos para atrás, atopamos que esta estrategia de ir cambiando de nome en cada cita electoral é o que ten feito este conglomerado que di que son confluencias, pero que nunca conflúen, non? E que a estrategia, ademais, é non confluir, porque no fondo, a ver quen lle di a Gaspar Llamazares ou a Cayo Lara que hai que disolverse en Podemos, non? Que é o debate que temos agora mesmo. Por lo tanto, que hai unha estrategia da confusión para que a xente non saiba moi ben que o que se vota, non? Izquierda Unida como tal en Galicia non colleitaba un voto, era un desastre, non? Como conseguiu entrar Izquierda Unida no Parlamento de Galicia? Camuflado en Alternativa Galega de Esquerda. Que, claro, se fala de confluencias, pero o certo é que na práctica esa confluencia 3 anos despois é unha diversencia, o que queda de Alternativa Galega de Esquerdas é 3 persoas que se foron ao grupo mixto, que é unha táctica economicista para recadar máis, bueno, pois digámoslo abertamente, pero en realidade é que unha cousa é o que se di e outra ao final o que se acaba facendo, non? E nos o que vemos é que eso é o que sucedeu con En Marea, eso foi o que sucedeu con Ague, eso foi o que sucedeu coas mareas a nivel local e estamos vendo o que sucede en Ferrol e eu creo que, bueno, que unha cousa é o discurso e logo na praxe política a realidade é ben distinta, non? Alexandra? Bueno, eu entendo que En Marea é parte dun proceso. Cando ti falabas das diferentes citas electorais, efectivamente, foise cambiando porque nos entendemos que isto non é algo estático, que ten que irse adaptando tamén ás demandas da cidadanía, que bueno, dende o 15M, sobre todo, empezaron a demandar máis participación e novas formas de organizarse políticamente. E eu creo que se deu un paso, efectivamente, con Ague, de buscar coalicións que permitisen ser unha ferramenta. Logo deuse un paso máis coas mareas municipalistas, onde se permitiu a cidadanía participar en igualdade de condicións. Eu veño de participar na Marea de Vigo e, bueno, conseguimos crear un espacio onde a xente se pode achegar e traballar en... E este proceso onde remata, Alexandra? Porque estades falando de un proceso en construcción, deduzo, pero cal é a meta? A meta, ser cada vez máis. E eu creo que temos que seguir traballando por eso. Eu creo que En Marea chega ata onde chega, efectivamente, Beiras falaba antes nese vídeo, non se fixo todo o ideal que sería, fixose ao final unha coalición, porque os tempos tamén eran os que eran, pero seguimos avanzando e vamos a seguir debatendo sobre como podemos mellorar e claro que temos que facelo, efectivamente, e a gran diferencia é que aquí hai dúas culturas políticas, a cultura política dos que xa saben como se fai todo e non teñen que abrir debates e os que queremos facelo e queremos ter as orellas abertas para que nunca nos pase eso. Unha cuestión que ten que ver con isto que estás dicindo, esta nova cultura política, esta nova forma de facer as cousas, quería preguntarte expresamente por isto, se teño ocasión de preguntar aos alcaldes tamén o farei, porque unha das partes desa nova forma, dese novo xeito de facer as cousas, cando foron as eleccións municipais, escoitamos os candidatos ás alcaldías, era, por exemplo, que iban desaparecer os desafiuzamentos, cousa que non aconteceu. Non aconteceu, contado non por min, que non ten importancia ninguna, sino contado pola xente que está facendo estes rexistros e pola xente que está traballando con estas persoas que están sendo lanzadas das súas casas. A pregunta concreta é, esa forma de facer as cousas diferentes, finalmente, cando se ten a capacidade de xestionar, non son tan diferentes? Bueno, creo que se están dando pasos en dar alternativas habitacionais, se están dando pasos nese sentido. Outro día no Congreso debatíamos tamén unha lei que avanzase nesa medida. Coruña tengouse máis desafiuzamentos que antes de que chegara a Marea ao Concello. Hai que dar pasos, pero tamén necesitamos un marco estatal que permita
dar algún tipo de O sea, regulación. pero isto non se dixo na campaña. O sea, na campaña se dixo, se nos gobernamos non vai haber desafiuzamentos. E isto non é certo. Bueno, eu tamén quero entender que as cousas levan un tempo e que tamén se necesitan, como digo, aliados nas diferentes institucións que permitan avanzar esos cambios. Eso é obvio. E, por exemplo, a próxima semana defenderemos na Comisión de Fomento sobre este tema da vivenda e espero que o resto de partidos apoyen este tipo de iniciativas para cambiar tamén a regulación dende o Congreso que é imprescindible para poder dar pasos tamén nos municipios. Rubén Pérez. Bueno, eu creo que é diferente gobernar que ter o poder. Eu lembro que no caso, por citar, no caso do Concello de Coruña, unha ferramenta importantísima para poder parar ese tipo de lanzamentos tamén é ter orzamento para facelo. Bueno, os técnicos bloquear un orzamento. que estiveron aquí dixeron que eles tiñan propostas que facerlle o Concello para tratar de resolver un problema e que ni siquiera foran capaces de ser atendidos. Un bloqueo orzamentario dificulta, Ada Colau acaba de sacar unha serie de medidas importantísimas porque ten desbloqueado o orzamento e porque vai tamén facer unha reinterpretación do superávit, cousa que absolutamente necesaria. Eu quería facer unha reflexión, porque aquí hai unha culpabilidade manifesta sobre o proceso en Marea, no tema da cuestión do grupo parlamentario, que a mí me parece absolutamente falsa e errónea. En Marea fixe un acordo electoral no que eu participei, que dixemos que nos queríamos constituir grupo parlamentario cunhas normas e un regulamento claro que di que 5 deputados o 15% e deputados que non se tiveran presentado noutras listas poden constituir grupo. E aquí o que pasou é que o Partido Popular e o Partido Socialista utilizaron, eu nunca son duro nas calificacións, a unha organización de mamporreros que se chama Ciudadanos, que interpretaron a mesa, eu vivín capítulos absolutamente demenciales da actitude de Ciudadanos na mesa. Por exemplo, decir a Izquierda Unida, que Izquierda Unida en algún momento tamén podría ter feito grupo con Bildu, que non se iba a permitir facer grupo parlamentario con terroristas, porque iso vivín eu tamén nas negociacións. Por tanto, se Ciudadanos é o tonto útil do Partido Popular e o Partido Socialista para facer unha interpretación absolutamente, para nós, ilegal do regulamento, que di que en Marea non pode ter grupo... Pero, Rubén, por que... non recurritzen a xustiza, se é ilegal recurrir Primeiro, porque non sabemos... Este é o logotipo da vosa candidatura. Bildu non pudo ter grupo... Miguel, Bildu, estou falando eu, Bildu non pudo ter grupo pola vosa decisión e 4 anos despois sí que, neste caso, a xudicatura lle deu a razón que tiñan dereito a grupo. Por lo tanto, como vos interpretades a mesa como queredes, e vos decir un caso, Izquierda Unida sempre fixo un grupo técnico con Esquerra Republicana de Cataluña. Nunca hubo ningún problema para ese grupo técnico. Ata que chegou Ciudadanos... O que non pode ser é que un partido teña máis de un grupo parlamentario. Que non pode ser é que Podemos teña dous grupos. Un grupo e deputados no de Marea. Eso non o di o regulamento. O regulamento fala de deputados que se presentaron nas listas dun partido. O problema é que fixeches unha trampa e non sei eu non quería que non se me interrompiera porque quería introducir algunhas cuestións. Por lo tanto, cada vez que nos demos un paso, se vai a utilizar o regulamento da Cámara para boicotear, eu digo, nin o partido instrumental dá garantías sabendo que unha mesa do Congreso dos Deputados este en mans deste tipo de persoas. Se despois dun proceso de eleccións hai unha maioría que permite que isto non volva a pasar, nós teríamos grupo parlamentario con coalición ou incluso con fórmulas parecidas como podría ser. Hai que cumplir o regulamento. Non, o regulamento se interpretou dunha maneira absolutamente cuestións... Pero Rubén, ese regulamento, un momento, a ver, ese regulamento ti dis que Ciudadanos, en fin, bueno, que acabas de decir, pero hai dúas persoas ou dous grupos de persoas que non son de Ciudadanos que tamén facían a mesma interpretación. Por unha parte, insisto, por unha parte, Carolina Vescansa, tan mencionada na famosa entrevista, e por outra parte, militantes de Izquierda Unida en Vila García, que consideraban que Yolanda Díaz tiña que incorporarse... Non vou a poñer en la mesa a interpretación que facía os militantes de Izquierda Unida de Vila García, os 4 ou 5 que comentaron iso, porque a interpretación, o papel, o que ven a decir é que nos integramos nun grupo de Podemos.
Aquí, o que fai En Marea, o que fai o Grupo Catalán e o que fai Podemos, todos esos é firmar un documento de constitución dun grupo confederal. E que ese documento, que cando se di é absolutamente falso. Poderías decir que incluso que os deputados de Podemos se integran no grupo de Marea. Eu non son de Esquerda Unida. Pero para non entrar aí, porque ese debate é certo... Parece que non estaba tan claro cando dúas persoas dese círculo tiñan unha interpretación diferente. Previa. Dos centos de militantes que ten Esquerda Unida en Galicia, tres constitúen a opinión dos órganos que temos claro que nós non estamos dentro dun grupo de Podemos, sino que con Podemos constituímos grupo, pero eu creía tamén outra cuestión. Eu creo que o debate que tiñamos todos era... Carolina Vescanza, perdona que insista, por que dixo que dixo? Carolina Vescanza decía, como decía moita xente, que creía que non íbamos a conseguir os 5 deputados e o 15% nas 4 provincias para ter grupo. Non decía eso, Rubén. Decía que había... Non decía eso. Entón, sobre ese tema concreto... Carolina Vescanza que o regulamento non o ia permitir. Non decía eso. Esa noticia... Polo Xornal A Voz de Galicia. Sobre a noticia esa que saiu no Faro de Vigo, era previo a que se acabase de conformar en Marea, estaba falando de outro escenario e saiu públicamente o xornalista que lle fixo a entrevista dicindo que eso se estaba malinterpretando, que non estaba falando dese contexto. Pero, e logo, remato, a cuestión do funcionamento da Cámara. Aquí hai cousas que poden parecer que forman parte da discrepancia. O que pasou con Alexandra pasou X veces con Izquierda Unida na anterior legislatura, cos tempos divididos entre Iniciativa per Cataluña e Izquierda Unida, que falábamos separadamente, e se correxía o momento sen ningún problema. Se tamén hai unha mesa que interpreta dunha maneira rígida, cando os tres... A ver, deixa que avancemos, bueno, porque isto agora xa foi Marica non chores, que dicen o meu pobo... que pasou con Costubiela e se correxía. Non, porque pode volver a acontecer, Fernanda. Ademais, a pregunta, se me permites, Fernando, digo, Rubén, porque me parece que é sumamente interesante. Que argumento legal pode haber para impedir que haxa un grupo parlamentar si En Marea se presenta como grupo instrumental? Quero decir... Esa dúbida que temos... Permíteme, remato a xiña. Agora mesmo, supoñendo que efectivamente a mesa actuou de mala fe, tivo un ribete legal ao que aferrarse. Pero, se concurre como partido instrumental, non o hai, Que argumento legal pode estar? Non tes ese oco. Outra cousa é que podes decir? Que son militantes dos partidos. Lembro vos que a interpretación, eu creo que está nas actas, decía que había militantes de organizacións políticas dentro das listas. Dirixentes, falaban. Bueno, da igual, aquí se pode interpretar que así como decía Ciudadanos na mesa, que o que íbamos a facer Izquierda Unida e Esquerra Republicana era unha cousa instrumental, que se nos diga que hai dirixentes ou militantes dos partidos dentro dese partido instrumental. Temos que avanzar un pouco neste asunto, porque hai moitos outros temas. Estamos aquí... Indo como partido instrumental, o peor que pode pasar é chegar a este mismo punto. Xa veremos o que acontece. Efectivamente, se volve a haber eleccións, porque quería retomar aquí algo. Estamos nun momento político moi particular, coa posibilidade de que se repitan as eleccións, como decíamos, unha legislatura extrañísima, inédita, dende que se recuperou a democracia en España, pero vai haber outro proceso electoral e se as datas non mudan, pois alá polo mes de outubro, máis ou menos. E aí tamén van pasar cousas, a posibilidade de que o Partido Popular perda a maioría absoluta, e o papel que vai xogar a Marea, por decirlo dun xeito así xenérico, a crise na que está metido o Partido Socialista. Así que vamos lembrar as palabras que onte pronunciaba, bueno, pois o líder, vou chamar así, a Abel Caballero, o actual líder impéctore do PSDG, a falta dun secretario xeral constituído como tal, Abel Caballero, que está, como xa saben, percorrendo o país, tratando de reconstruir o partido. Onte, dende Compostela, decía esto das mareas. Son peores de lo que podríamos pensar en nuestros vaticinios más pesimistas. Yo nunca vi nada tan malo en política municipal como estos gobiernos de las mareas en Galicia. Bueno, seguramente algún gobierno de alguna marea de España, algún otro que hay por ahí, pues... Hombre, la señora Colau no es tampoco un dechado de virtudes municipalistas, ¿no? Pero sí, lo de aquí es inconmensurable. Sí, la música de fondo, efectivamente, que le acaba de llamar la atención a Miguel Tellado, no es la historia de un amor como no hay otro igual, efectivamente, es lo que estaba sonando. Bueno, hoy Alfonso Rueda, vicepresidente de la Xunta, que fue el que estaba haciendo de presidente en funciones, porque Feijóo está en Argentina, hablaba también de este asunto. O señor Caballero, na súa xira que está facendo por toda Galicia, bueno, pois, decía o que decía dos gobernos das mareas, olvidándose de que os gobernos das mareas están aí porque o Partido Socialista
os apoiou. E máis, en Ferrol están cogobernando. Esa contradición entre o que di o señor Caballero e como descalifica con palabras mesmo moi grosas e moi fortes o Goberno das Mareas e ao mesmo tempo os está apoiando sen ningún tipo de problema. Eso eu chamo, cando menos, hipocresía política tan evidente que creo que todo o mundo se dá conta. Bueno, así que temos o punto de vista do Partido Socialista, polo menos Abel Caballero, o punto de vista do Partido Popular e o punto de vista imos escoitar de Xulio Ferreiro, alcalde da Coruña. Está claro que Abel Caballero ten patente de corso para decir o que queira e que hai concelleiros do Concello da Coruña que aplauden coas orellas as descalificacións ao alcalde da Coruña. Perfecto, non teño nada que decir, libertad de expresión. Que o presidente de todos os alcaldes españois debería ser un pouco máis comedido, non a hora de falar de compañeiros. Bueno, falaba tamén desa condición de presidente da FEGAM. Moita xente involucrada nesta mesa en relación con isto que acabamos de escoitar. Eu non sei se compartes, Pablo, a análise que fai Abel Caballero do papel das mareas. Vamos a ver, o papel das mareas a nivel municipal o que está traslucindo é a falta probablemente de experiencia xestora de moita xente que verdadeiramente e que non ten directamente ningún tipo de experiencia xestora. Isto está pasando nas mareas, pero está pasando tamén, por exemplo, pois en Madrid. En Madrid co goberno bueno, como se chama o de Madrid, que xa non me lembro, pois se están cometendo erros asociados á falta de xestión e a meter moita xente que procede do activismo a xestionar cousas públicas, que é unha cousa completamente diferente. Por tanto, esa crítica de Abel Caballero, nun certo nivel, evidentemente, eu a comparto. E aparte que me parece obxectivamente axustada á realidade. A partir de aí, bueno, podemos discutir, por exemplo, se en Coruña o anterior goberno do PP o facía mellor que o que o está facendo a Marea. Na miña opinión, era peor o goberno do PP que o que está facendo a Marea. A Marea o que está conseguindo é unha certa inacción, tamén ten unha particularidade na composición política que se lle pode bloquear determinadas decisións políticas e non ten unha maioría absoluta como tiña o Partido Popular antes. Eu, dende logo, prefiro un goberno da Marea que o goberno do Partido Popular anterior, por poñer un exemplo solamente, que o caso da Coruña. Por certo, se fixeron, bueno, prefiro que haxe un bloqueo de determinadas obras que non que se levanten rúas, por exemplo, como pasou, eu coñezo o caso, porque a miña cidade, rúas para facer que se están facendo obras en período electoral. Prefiro unha política de certa inacción que dunha acción despilfarradora, absolutamente despilfarradora, como fixo o último goberno do Partido Popular. Miguel Tellado? Cando falas de despilfarro te refires a Vigo, a Abel Caballero, supoño. Non coñezo moi ben a situación de Vigo, pero en todo caso Abel Caballero é o alcalde máis votado que tivo Vigo, creo que na historia dende os visigodos aproximadamente. É evidente que Abel Caballero ten razón. A verdade é que as mareas están xestionando mal en todas as cidades nas que gobernan. O dixo nun alarde de sinceridade o que hoxe é alcalde de Ferrol, Jorge Suárez, que el non era gestor, e día a día o demostra, non? E como el, pois tamén o alcalde da Coruña ou o alcalde de Santiago, só hai que recordar como Santiago os problemas que tivo tan só para contratar a xestión dos comedores escolares, non? Que se convertiu nun problema político de grandes dimensións. Polo tanto, é verdade o que di Abel Caballero, as mareas están xestionando mal. Que ocorre? Que Abel Caballero é que non o pode decir, é que é o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, e na súa calidade de alcalde dos alcaldes, home, é completamente inapropiado. Sobre todo porque Caballero ten que recordar que esas mareas que o están facendo tan mal, co-gobernan co seu partido en Ferrol. Polo tanto, é copartícipe dese mal goberno que hai en Ferrol. E, dende logo, é responsable tamén de que goberne na Coruña, porque non foi a Marea o partido máis votado, e, polo tanto, home, é que parte da responsabilidade é precisamente do partido que quere representar. Permíteme que salte, porque, Rubén, eu non sei se Caballero ten ese punto de vista como consecuencia da relación que aí tedes con el. Eu iba a decirlle que non todas as mareas somos tan malos como el nos ve, seguramente pois nos teremos algún punto de casi de obsesión compulsiva con él. Isto é vergonzoso que un presidente da FEM día sí, día tamén, xa non a nós. Eu creo que é unha cuestión puramente de respeto institucional ás alcaldías. Xa non é unha cuestión dos cores, porque un día, Miguel, por certo, non dispara só contra nós, un día tamén dispara contra vos, un día Satanás o del vos, non é unha cuestión. Home,
Eu creo que, cando analizamos a nosa casa, sería bo que tamén terá certo tipo de mesura. Eu non coñezo ningún concelleiro imputado das alcaldías das Mareas. Hombre, en 10 meses tamén sería Sí, no, pero mandaría él sí, narices. él sí ten un gran elenco de Xa, bueno, imputados, él mesmo. Non quero Entón, justificar a Abel Caballero, por lo tanto, non me libro, a cuestión do... Unha cuestión, ti que estás moito na pomada, Rubén, ata que punto este enfrontamento aberto de Abel Caballero, dun xeito evidente, porque hai outra xente do Partido Socialista que non ten este discurso, vai condicionar o que aconteza despois das eleccións galegas? Bueno, aquí hai unha lectura que ten que facer o Partido Socialista. Sobre todo que ten que ver coa xira, o World Tour 2016 que está facendo Abel Caballero nestes meses. Se o Partido Socialista elexiu como azote de infieles das mareas a Abel Caballero, isto forma parte dunha estrategia de, bueno, xa que este home pois ten unha certa de licencia verbal e todo ese tipo de convulsións contra as mareas, pois vamos a exportar ao resto de Galicia. Se o Partido Socialista, o modelo do Partido Socialista é o señor Abel Caballero, por certo, en coches que pagamos os vigueses e as viguesas, que tamén me gustaría saber esa turné partidaria que se fai cos recursos dos vigueses, pois está absolutamente justificada. Pois se eso vai a ser a resposta do Partido Socialista aos gobernos das mareas, eu creo, ou polo menos pola miña parte, xa sei cal é a resposta a un acordo co Partido Socialista a posteriori, polo menos a miña, porque eu creo que eso non se pode tolerar. Pero supoño que tedes asumido que si hai algunha posibilidade de que non goberne o Partido Popular, primeiro, porque o Partido Popular ten que perder a maioría absoluta e despois todos os demais tedes que chegar a un acordo, supoño que isto está asumido, non? Incluído o Partido Socialista, o PSDG. Caballero está escenificando un cambio de estrategia no Partido Socialista, que eu non estou aquí para defender ao señor Abel Caballero, non? Pero é evidente que o Partido Socialista está nunha situación moi delicada en Galicia e moitas veces producto do seguidismo que ten feito o Partido de Beiras no Parlamento de Galicia. Non é evidente que nos últimos anos que lidera a oposición en Galicia non é o Partido Socialista sendo a segunda forza política, sino que é a Alternativa Galega de Esquerda sendo a terceira forza política, ou sea, a cuarta. Porque de Agueso, déxame rematar, de Agueso quedan 6, non? Sendo un proxecto fracasado, pode dar a sensación de que lideran a oposición en Galicia. E que está facendo Abel Caballero? Cambiar a estrategia do Partido Socialista. Cambiar desa estrategia de seguidismo a Beiras, de seguir as líneas que marca Beiras, de facer oposición, a marcar unha línea propia para o Partido Socialista que di, ollo, nos repartimos a esquerda e a dereita. Pode serlle ben, pode serlle mal. É pouco creíble, na miña opinión, e dende logo creo que non é a persoa que pode encarnar a renovación do Partido Socialista. Teño moitas mans levantadas, pero deixademe simplemente que incorporemos un pequeno argumento novo porque temos a estas alturas dous nomes encima da mesa, dous candidatos xa confirmados para a presidencia da Xunta, un é Alberto Núñez Feijóo e outro Ana Pontón polo Bloque Nacionalista Galego. O resto aínda non sabemos quen vai ser o candidato. Hai un nome que empeza do que se empeza a falar, comentábamolo aquí onte nesta mesa, que o do un xuiz, Luís Villares. Podería ser, ou está sendo tanteado para ser o posible candidato da Marea nas eleccións galegas. Hoxe se lle preguntaba precisamente a Xulio Ferreiro por esta posibilidade, tendo en conta, además, que proceden de entornos semellantes, porque, como sabemos, Xulio Ferreiro é tamén xuiz. Que bueno, con primarias, ou se hai unha lista de consenso, pois estupendo, se hai candidatos de consenso, pois mellor. A Luís Villares coñezo personalmente, hai moitos anos, é unha magnífica persoa, efectivamente, pois é un perfil moi bo, e eu creo que sí que efectivamente sería moi positivo que non fose unha candidata de parte, que non fose dun dos partidos ou dunha das mareas municipalistas, sino que fose alguén no que todos e todas nos pudiésemos sentir representados, no que todos pudiésemos sentir ilusionados na súa figura. Bueno, simplemente quería que constara o que hoxe dixo Ferreiro de esta posibilidade. Son Vascos e despois Alexandra. Quería recoller algunhas cousas que se mencionaron con anterioridade, por exemplo, sobre o descoñecemento en materia competencial nos concellos, non? Falábase dos lanzamentos, e que os concellos non teñen ninguna competencia para evitar materialmente un lanzamento porque hai que facer modificacións da lei hipotecaria, que era no que estaba falando antes Alexandra. Si pode dar pois saídas e solucións habitacionais ou a vivendas, non? O segundo que me parece moi curioso e creo que é digno de mención é que o amigo Abel Caballero é o precursor do Donald Trump style, non? Dáselle bastante ben ir facendo o borrego por aí adiante e, ademais, con aceptación e encaixe por parte de moita xente, non? Curiosamente, un estilo que ahora está exportado en Estados Unidos. E o que onte fixo e o que hoxe dixo o exalcalde de Santiago, que tamén é do PSOE, vai na liña de lanzar unha advertencia de cara ao futuro que a min preocúpame particularmente, e é que, ollo, o PSOE non está disposto a garantir o apoio
en caso de que Marea gañe as eleccións ou quede como segunda forza política nas vindeiras eleccións autonómicas. E isto abre un escenario que a min particularmente como cidadán deste país e como persoa que desexa un cambio me preocupa enormemente. Porque ti mesma dixeches, non só basta con que se gañen votos, sino que o Partido Popular os perda e logo configurar unha alternativa de goberno. Non ser capaces de configurar unha alternativa de goberno ao Partido Popular pode ser garantía de continuidade do Partido Popular ao futuro, como pode pasar agora mesmo en Madrid. Ti eso sabes moito, tendo en conta que estabas ali no bipartito, non? Efectivamente. Alexandra. Bueno, creo que é evidente que o PSDG ten varias crises. Ten unha crise de liderado, porque non acaba de ter unha figura clara e o único que lle saen son hiperlocalismos, pero que non ten unha proposta para o país. E logo ten unha crise de proxecto, que é o que decías ti agora, non? Cal é o proxecto do PSDG? Está por camiñar, por romper coa lógica bipartidismo ou vai seguir reforzando esa mesma lógica como está facendo en algúns concellos en contra das mareas cunha especie... que o segundo beneficiario do bipartidismo era él, quero decir, que o de rachar o bipartidismo non sei se lle interesa moito. Claro, pero estamos nunha lógica que aritmética que nos vai deixar un escenario onde vamos a ter que chegar a acordos. Entonces, aí é onde o PSDG vai ter que decidirse si vai a seguir nesa lógica de seguir co bipartidismo ou quere realmente apostar por un cambio político. E apostar por un cambio político significa tamén ser capaz de chegar a acordos con En Marea e, bueno, isto non é o que está sucedendo en moitos dos municipios onde estamos vendo que o Partido Popular e o Partido Socialista póñense de acordo moitas veces para tirar abaixo propostas de En Marea. Gustache Luis Villares como candidato á presidencia da Xunta? Bueno, eu creo que ten un bo perfil, pero, bueno, comparto absolutamente o que decía Xulo Ferreiro, que teremos que decidirlo entre todos e eu espero que sexa unha persoa de consenso, que sexa capaz de aglutinar a toda a xente tan plural e este espacio tan amplio que consiga ese consenso. Eu creo que el ten un bo perfil, pero en todo caso creo que é unha cuestión que teremos que abrir o debate e decidirlo entre todos e todas. Se lle ofreceu, sabes algo de se estades neso? Ui, esa cara. Que en Marea non se ofrecen os postos, é a cidadanía que un día te chaman a porta da casa. Pero non quedáramos en que isto é un proceso da cidadanía participativa. Están tantando unha persoa, claro. É mellor é curioso, é curioso. A ver, brevemente, por favor, brevemente, Pablo. A vanguardia revolucionaria sempre nunca saiu das bases, sempre ten que haber unha vanguardia revolucionaria. Pero, en todo caso, chama moito a atención o cambio de discurso en función das circunstancias, non? Porque se di que é incomprensible, que sería incomprensible que o PSDG non se entendera con Anova para propiciar un cambio de goberno, pero a nivel nacional parece que é imposible que Podemos en Marea se entenda con Ciudadanos para propiciar un cambio de goberno. Eu son dos que penso que en política as imposibilidades metafísicas deste tipo non deben existir, non? Sobre todo nunha situación excepcional, absolutamente excepcional, que creo que non percibimos moitas veces, e os políticos quizáis menos que a ciudadanía, non? Pero es que estamos a pé de rúa traballando coa actividade económica, coa xente, cos empresarios, cos traballadores, percibimos moito a excepcionalidade da situación que ten este país neste momento, que debería permitir, por exemplo, dende logo, por suposto, que o PSDG se entenda con Anova no seu caso, pero tamén que Podemos en Marea se entendan cunha forza política que non ten unha afiliación extraterrestre ni nada parecido Ciudadanos, e que pon en riba da mesa unha serie de propostas, unhas das cales serán asumibles, outras non. Eu, por exemplo, traballo no ámbito da xustiza, non? Eu, na xustiza, francamente, para chegar a un acordo, ou acordos, ou un programa de goberno de mínimos en xustiza, ou de máximos incluso, non entendo cales son os impedimentos, os condicionantes en función dunha xustiza de esquerdas, unha xustiza de dereitas. Quero dicir, ten que haber posibilidade de confluir. Deixa un momentinho, porque temos que ir rematando esta parte do programa de hoxe, pero quería despedirlo cunha intervención que hoxe protagonizou Pablo Iglesias na Universidade, que está tendo bastante percorrido. Escoitamos e despois pequena valoración na mesa. Tengo que evitar que Álvaro Carvajal, que es un periodista, tiene aspecto de epistemólogo, pero es un periodista del mundo, me saque un titular del tipo: Pablo Iglesias, vamos a hacer que España se masturbe con nosotros. Y eso no es fácil. Otro posible titular de Álvaro Carvajal: Pablo Iglesias alienta el linchamiento de un periodista del mundo en la Universidad Complutense. Si quiero prosperar en el mundo del periodismo y en particular en mi periódico,
tengo que conseguir que haya muchas noticias que vayan a la portada. Pero claro, si yo trabajo en el diario El Mundo, es imposible que yo consiga colocar en la portada Podemos lo hace todo muy bien. Es imposible. Tengo que colocar noticias que digan Podemos lo hace todo fatal. Y aún así, en buena parte de los periodistas que nos siguen y que están obligados profesionalmente pues, a hablar mal de nosotros, porque así son las reglas del juego, hay un elemento de amor y es una cosa bonita. Hay algo sexy en Podemos. Molestan los periodistas, lo que creo que es una falta de respeto para lo que tengo que decir, afecta a sus compañeros. Lo siento, pero no hemos entendido quizá lo que querías decir y querría mostrar mi apoyo a Álvaro Carvajal. Creo que es evidente que no se me ha entendido. Creo que en un contexto académico cualquiera puede ser objeto de ejemplo para explicar una cuestión académica y siento que no ya se haya entendido y que alguien se haya podido sentir ofendido. A lo mejor algunos no han entendido todavía lo que significa un espacio académico. Esto no es una rueda de prensa, esto es la universidad. Bueno, es más largo el vídeo, acaba con un aplauso e incluso Pablo Iglesias advierte a la audiencia que ese aplauso que él recibe no se va a ver en los medios de comunicación. Yo se lo cuento, no lo ponemos por falta de tiempo, pero se puede ver en todos los vídeos. ¿Algo que decir? Bueno, yo creo que son contextos evidentemente diferenciados, como decía él, un acto en una universidad a una rueda de prensa, entiendo que era otro contexto, pero bueno, no sé. Pero bueno... Se hai un lugar que non merece que haxa insultos, que ningún, menos é a universidade. Creo que Pablo Iglesias se equivocou. Aí. Rubén? Eu creo que hai unha reflexión aí sobre a cuestión de precisamente do tratamento informativo de Podemos nos últimos meses, decir, dentro de toda esa cuestión, creo que hai unha reflexión dentro dun ámbito académico o que supón as políticas de titulares contra Podemos. Que eu creo que é desafortunada que o personificara... Pero que cobertura informativa, así en xeral? El falaba da cuestión dos titulares. Temos un elenco importante de titulares que non teñen logo nada que ver co resto da noticia nos últimos meses. Eu creo que é unha reflexión académica. Rubén, que si lle preguntamos a estes señores e a estes van decir o mesmo? Pero o único problema que creo que hai é personificar No, quero decir que esa sensación de que hai unha especie de persecución judeo-masónica contra eles, quero decir que o mellor si se pregunta aos outros partidos tamén tampouco concordan co xeito que os medios de comunicación... Pero eu non creo que sea unha cuestión de... Eu creo que é un exercicio periodístico que creo que pode facer toda a cidadanía nos últimos meses que se lean as noticias e os titulares, e que moitas veces, eu creo que esa reflexión, moitas veces ese énfase por colocar grandes titulares nas portadas, moitas veces nin siquiera fan mención a noticias. Hai un intento tamén de escoitamos... Non he visto a ningún dirigente de Izquierda Unida dicir unha cousa así, joder. Outra cousa é que diante... A ver, unha reflexión académica, Alexandra. Que hai un intento tamén de tratar de explicar cales son as lóxicas internas dentro do propia profesión do xornalismo. E iso non se lle pode escapar a ninguén. Eu creo que tamén iba nese sentido, tratar de explicar cales son as lóxicas. Pero cales son as lóxicas, Alexandra? Bueno, pois o que trataba de explicar aí, eu entendo perfectamente o que quere decir. Pero que estaba dicindo que hai unha especie de pretensión previa por parte dos medios de comunicación de contar mentiras sobre Podemos, forzar os titulares para que aparezan en primeira. Eso é o que estaba dicindo. E aparte personificando, eu, vamos, como comprendo que estou na voz de Galicia no mundo, pero me cago en... Eu entendo que quere decir que efectivamente hai certos editoriais e todo o mundo pode decir que trata de transmitir, que ideoloxía política trata de transmitir o ABC, el mundo, el país, todo o mundo evidentemente sabe que hai líneas ideolóxicas detrás moitas veces das diferentes editoriais. Outra cousa... Pero no resto, menciona o resto tamén, menciona os que están no outro lado tamén. Non, tamén, claro, pero quero decir, negar isto sería unha tontería. Os xornais teñen líneas editoriais desde que existen. De feito, en Estados Unidos os xornais dicen propoñemos que se vote a este señor, o sea, que quero decir... Pero por eso, non falar deso e tratalo como un tabú me parece un erro. Bueno, eu non quería falar moito máis deste asunto, pero... A ver, Miguel e Pablo. Solamente me lembra dunha frase que escoitei ou subrayei algunha vez, non sei de quen era, que dicía que los hombres se hacen odiosos porque se equivocan en el tono. Pablo Iglesias ten esta tendencia, que se equivoca moitas veces, ou igual que confunde o ámbito académico co ámbito político, co ámbito mediático, ten unha mestura extraña, unha mescolanza extraña e acaba producindo resultados deste tipo.
frase Sí, de... yo creo que en cualquier ámbito hay que mantener el respeto hacia todas las personas. Es un ejercicio claro de intentar humillar a un periodista y que en Podemos molestan las preguntas incómodas. Y desde luego, claro, es que Podemos es un producto mediático y Pablo Iglesias no está dispuesto a que nadie se lo estropee. Y esto no es un hecho aislado, lo de hoy, ¿no? Hace poco veíamos lo de Bonito Abrigo, hacia una periodista que le hacía una pregunta que él no quería contestar, porque llevaba un abrigo de piel, ¿no? Bueno, pues en fin, a mí me parece que dice mucho de lo que verdaderamente es Pablo Iglesias. Claro, unha cousa é a análise xeral que eu entendo que é o que te quería trasladar e logo, efectivamente, ti non podes personalizar Bueno, pues nun eso iba a decir, xornalista. Claro, son cosas absolutamente diferentes. Nesa situación, na universidade, sabéndose rodeado de xente nova que iban a estar con él, personalizar todo este asunto, me parece, vou dicir a palabra, dunha cobardía bastante digna de ser mencionada. Alexandra Fernández, moitísimas grazas. Sempre que te chamamos nos atendes e isto tamén quero dicilo. Graciñas, de verdade. Imos facer unha pausa publicitaria, será moi cativa, enseguida regresamos, polo menos para decir un apunte desa organización chamada Ausbank, que acaba de ser calificada por José María Castellano. Enseguida lembramos exactamente que foi o que dixo o que fora responsable de Nova Caixa Galicia. Enseguida voltamos.